Bos días, Iglesias, contanos, aquí xogase o campeonato de turismos e distas na loita. Que pensas facer? Que penso facer? Intentar ganar, esperar a ver se dou ganado e a ver se chovera máis, porque senón non teño moita posibilidad. Sale o fillo de Senra, tes pensado que a mellor pode ser unha estrategia? Home, non o sei, veo é fillo de Senra. Non teño maldad ninguna contra ele, cuidado, que é bon home e todo, levámonos moi ben. Pero penso que sí, facer bulto. A presencia do World Rally Car de Toño conducido esta vez por Van Marti, que pensas que vai estar aí ou...? Tenme que ganar a forza, tío, un World Rally Car encima é un 4x4, é mollado, corre máis co meu. Moitas gracias e sorte. Nada, gracias. Buenos días, Rubén Nogueiras. Ya frecuente en nuestro campeonato gallego, cuéntanos, ¿qué vas a hacer para el año? Para el año, pues espero hacer otra vez, volver a hacer el campeonato gallego también, algunas pruebas del nacional y otra vez el vasco al completo. ¿Vas a seguir con el mismo vehículo o tienes pensado algún cambio? Pues estaba pensando poner a la venta el coche este para traer el más moderno que sale ahora, pero bueno, si no lo vendo correré con el mismo vehículo. Muchas gracias y mucha suerte. Vale, gracias a vosotros. Hasta luego. What
Bos días, Rubén Blanco. Xógase o campeonato de históricos aquí, parece. Bos días, sí, a verdade é que sí. Estamos aí, bueno, temos opcións e habrá que intentalo. Vas ir a por todas, supoñemos. Home, en principio sí, vamos a ver se non chove. Bueno, se chove esa cousa temos menos opcións, pero bueno, subida bastante rápida, en principio pois nos favorece. A ver, que pode pasar. O resultado que consigas pode condicionar o ano que ven ou que tes pensado para o ano que ven? No, en principio o ano que ven vamos a seguir igual, posiblemente con unha carrocería mellor, bueno, pouco a pouco intentaremos ir mellorando, pero bueno, pouco a pouco. Moitas gracias e sorte. Vale, gracias. Bos días, Amador Vidal. Hai un pouco tempo míamos de correr en Cabanas, que tal? Bueno, Cabanas ao final dentro do malo ben, fixen un segundo puesto, pero bueno, somos a pouco porque podemos haber ganado esa carreira, pero rompemos unha transmisión e son así as carreiras. Conta, non sei que se debe que salas aquí na subida Silleda. Nada, debe ser a amistad que me une con Javier Ramos e bueno, ele invitoume a correr, dixome tes que vir, que ali no meu pueblo tal, e vin, pero nada máis. A divertir ao público un pouco e a pasar ben. Tes algún programa distinto para o ano, seguir na terra, que ves? Non sei nada que vou a facer porque non teño ainda nada claro que vou a facer para o ano que ven e a ver que vai pasando agora daqui a principios do ano que ven e a ver se hai campeonato galego de terra posiblemente o faga, se non o hai, pois non sei, realmente non che podo dicir porque non sei que vou facer. Moitas gracias e sorte. Veña, gracias a vos.